Que tal? Bos días. Recibimos estes días esta revista no grupo parlamentario Vulnerabilidade Social da Cruz Roxa. Estas son as inquedanzas sociais, estes son os problemas sociais, o problema do risco de exclusión social, os problemas para a inclusión social plenamente efectiva de toda a cidadanía. E estas son as respostas de Marea, unha proposición de lei de renda social galega. Por lo tanto, fronte aos problemas reais da xente real, quero recordar que, segundo o índice AROPE, o 25% da poboación galega está en risco de pobreza ou de exclusión social. Ben, frente a eses problemas reais, desde Marea queremos vir ao Parlamento plantexando solucións reais, solucións realistas, solucións que melloren a calidade de vida da xente. Sempre é un bo momento para facelo, pero agora é mellor momento que nunca. Acaban de salir todavía recentemente os datos do ano 2018 e son datos pouco alentadores no sentido de que non se está contribuindo por parte da acción pública á cohesión social, non se está contribuindo a disminuir as desigualdades, non se está contribuindo en definitiva que a xente viva mellor. Estamos nun escenario onde se deixa a xente atrás, estamos nun escenario dun país inxusto desde o punto de vista das políticas públicas. Por iso, desde Marea, queremos avanzar na cohesión social mediante políticas sociais inclusivas e valentes. Dixémolo no debate sobre o Estatuto de Autonomía, que nos queríamos avanzar no recoñecemento de dereitos ao conxunto da cidadanía. Nos viñemos a política para avanzar e para ampliar dereitos, non para restringilos, como parece que veñen outros. E nós xa no seu momento propoñamos que no contexto de reformas legislativas ou estatutarias para nós era unha idea central, un piar central, o piar social e a idea de garantir unha renda vital mínima para toda aquela poboación que o necesitase, unha renda de inclusión, unha renda que tuvese a capacidade de incluir a todo o mundo uns mínimos vitais que fixesen que non sufrisen do principal. Non sufrir do principal é ter en primeiro lugar unha vivenda que habitar, non pasar frío dentro da casa, ter alimento suficiente, ter vestido suficiente e, por lo tanto, para subvertir a todas esas necesidades é necesario garantir unha renda, que para nós ten que ser unha renda cidadá, unha renda de inclusión social, unha renda social galega. E isto é o que nos formularemos como primeira proposta, unha proposición de lei no Parlamento de Galicia a semana que ven. Esta renda social galega ben definida na nosa proposición de lei como un dereito subxectivo a unha prestación económica que cubra as necesidades básicas das unidades de convivencia que carezan de recursos económicos ou ben que, contando con recursos económicos, non sexan suficientes para dar cobertura ás mesmas. E isto con dúas finalidades. En primeiro lugar, para previr o risco de exclusión social ou ben para mitigar as situacións de exclusión social, laboral e análogas. Por lo tanto, unha configuración dun dereito subxectivo á inclusión social, a que ninguén quede atrás, a que todo o mundo teña en Galicia uns mínimos vitais para vivir con dignidade. E, polo tanto, eses son os términos nos que nos formularemos este debate político, que é un debate que quere ser un debate de primeiro nivel, onde digamos en que orientamos as políticas públicas, cara a onde queremos orientar os recursos públicos, que tipo de políticas queremos para a nosa cidadanía e, en definitiva, que horizonte de civilización queremos. Nós creemos no estado de benestar, creemos na autonomía do benestar, creemos nos dereitos sociais, creemos na solidaridade e queremos que ninguén quede atrás. E esa é a razón pola que formulamos esta idea de renda social galega en dúas vertentes, en dúas modalidades. A modalidade de renta garantida, é dicir, hai unha modalidade non condicionada de inclusión social a xeito de ingreso mínimo vital e unha segunda renta complementaria de activación e inserción social. Ambas as dúas modalidades con esa finalidade última de que non quede ninguén atrás, de que todo o mundo conte cos mínimos vitais para vivir con dignidade, para que situacións como as denunciadas pola Cruz Roxa e por numerosos organismos nacionais e internacionais que siguen falando dunha taxa de pobreza ou de exclusión social que no último ano acadaba o 25%, non se volvan a repetir, para que se reduzan significativamente para que non deixemos a ninguén atrás. Ese, polo tanto, é o noso argumento fundamental para o pleno da semana que ven. Temos outros dous plenos, outras dúas ideas principais para trasladar ao pleno. En segundo lugar, a segunda das ideas forza ten que ver ca transparencia e cas portas xiratorias.
O Partido Popular formula neste mesmo pleno, casualmente, unha serie de propostas en relación a ENCE. Ben, nós temos moi claro, en primer lugar, que ENCE ten que estar fora da ría. E se ENCE non está fora da ría de Pontevedra xa neste momento é pola presión de lobby que está sufrindo o goberno galego como consecuencia de que antigos membros dese goberno galego do Partido Popular como Carlos del Álamo ou como tamén a que fora noutra altura ministra de Medio Ambiente Isabel Tocino forman parte do Consello de Administración da propia ENCE. Hai unha conexión evidente entre expolíticos, exaltos cargos dos gobernos, de partidos que siguen con responsabilidades no goberno e que despois se van a empresas con grande poder de presión para condicionar as políticas públicas, para condicionar a acción política. Isto nos parece que forma parte dun entramado, dunha corrupción institucional que é necesario atallar, que é necesario prever e que é necesario acabar con ela. ENCE é un suposto evidente, pero non é o único. Os expresidentes González e Aznar forman parte hoxe de consellos de administración de empresas eléctricas que son as que están presionando o goberno para que non haxa unha regulación do sector eléctrico que acabe con ese réximen de oligopolio, de privilexio para esas empresas e que, polo tanto, faga que as nosas industrias, concretamente no que é a crise do sector industrial galego, Alcoa, Isobat, Ferroatlántica, etc., industrias electrointensivas que requiren grande consumo eléctrico, estean abocadas ao peche ou ao traslado porque uns poucos se queren beneficiar a costa de todos os demais. E decimos a costa de todos os demais porque cando chega a final de mes, nos recibos da factura da luz, estamos sufrindo un sableado constante, un atraco constante, unha estafa constante á hora de pagar o recibo eléctrico. Este mesmo mes vamos a sufrir un incremento de máis de €1,5 de media na factura da luz a cambio de nada. A cambio de nada. Para que? Para que se sigan enriquecendo as empresas eléctricas. E isto é intolerable. E é por iso que nos queremos abordar o debate das portas xiratorias, da presión que sofren os partidos e que sofren os gobernos como consecuencia do lobby que exercen os seus exaltos cargos cando están en postos de administración e, polo tanto, queremos denunciar esta situación. Situación que conectamos tamén co deber de transparencia. E desto todo, precisamente, irá a pregunta que lle formularemos a Núñez Feijóo a semana que ven. O goberno está sendo campeón no que vai de legislatura de incumplimentos do deber de información aos grupos parlamentarios, pero tamén do deber de información cidadá das súas obrigas derivadas da Lei de Transparencia e Bon Goberno. Para mostra un botón, o outro día na comparecencia da directora xeral do ramo recoñecía que o 90% das reclamacións sobre acceso a información que eran denegadas en primeira instancia, cando chegaban posteriormente pola vía de transparencia, eran admitidas nun 90%, o cal significa que se está denegando en orixen o 90% de información a que os cidadáns teñen dereito. Polo tanto, se está vulnerando flagrantemente o principio de transparencia na administración galega. Nós non podemos consentir iso e, desde logo, pensamos que iso merma a calidade democrática da nosa administración e a calidade democrática do noso goberno e a calidade democrática das institucións galegas. Polo tanto, será o noso segundo argumento para o pleno da semana que ven. O terceiro argumento está conectado con temas que xa trouxemos a semana pasada a pleno. E quero volver a invocar aquí este documento que me parece importante, que é o documento da Asociación Galega de Medicina de Familia Comunitaria, que outro día lle exhibín a Núñez Feijóo para demostrar a súa mentira cando el dixo que había un acordo entre as asociacións profesionais, as asociacións colexiais e a Xunta de Galicia con relación ao conflito de atención primaria. Feijóo esgrimiu un documento e dixo, mire, hai un acordo, vostede está mentindo. E eu dixenlle, non, señor Núñez, o que mente vostede, porque esta asociación está lle desmentindo eso que vostede di que era un acordo, porque non o era. E dentro das alegacións que facía esta asociación, que se demostraba, quedaba claro que non había tal acordo, era un borrador dunha reunión, non un acordo. Ben, isto podría quedar nunha simple mentira máis de Feijóo, pero non era unha simple mentira máis de Feijóo, porque o que estaba facendo era enmascarar un conflicto. Tamén me acusou de mentir, porque decía que non había ningún conflicto e non había ninguna folga. Pois ben, señoras, señores, temos convocado unha folga para os días 9, 10 e 11 de abril, que van a coincidir precisamente, parcialmente, co propio pleno da semana que ven. E esta é a razón tamén pola que, tamén outro dos temas que levaremos ao pleno será precisamente o conflicto de atención primaria. Hai cinco
5 medidas que reclaman desde os distintos colectivos de atención primaria e que nos consideramos que é necesario atender. Non nos cansamos de repetilas, a necesidade de recuperar as xerencias de atención primaria, asegurándolles orzamento propio e autonomía de xestión. En segundo lugar, a elaboración dun verdadeiro plan de atención primaria que recolle as demandas dos diferentes colectivos profesionais, planificando nas diferentes anualidades a execución e a mellora das infraestructuras. En terceiro lugar, dotar dun plan de mellora cun orzamento que supoñe un incremento do peso da atención primaria hasta o 25% do total da Consellería de Sanidade. En cuarto lugar, comenzar a aplicación da suba orzamentaria nesta presente anualidade, empregando as ferramentas legais para iso e, finalmente, contemplar en dito plan as demandas en materia de persoal expostas polos profesionais dos puntos de atención continuada, o colectivo dos PACs en pé de guerra, así como a dimensión laboral correspondente a esas reivindicacións. Ben, nada do cal hasta agora foi atendido pola propia Consellería de Sanidade, razón pola cal aproveito esta comparecencia para pedir unha vez máis a dimisión e, senón, o cese inmediato do Conselleiro de Sanidade. Son, polo tanto, os tres argumentos fundamentais: o dereito á inclusión social, o dereito á transparencia e o dereito á atención sanitaria de calidade, o que ocuparán os argumentos políticos de Marea para a semana que ven. Levamos outros temas nos que seguimos perseverando, como é o tema do dispositivo de prevención e de extinción de incendios forestais, onde quedou evidenciado durante a vaga de lumes dos últimos 15 días a insuficiencia da Xunta para entender e atender o fenómeno da desestacionalización dos incendios forestais, a incapacidade de entender que solamente haberá unha política eficaz de loita contra o lume se se ordena o territorio. Por lo tanto, este non é un problema forestal, é un problema territorial e o cal require, sobre todo, centrar os esforzos en prevención e non en extinción. Ocuparémonos, finalmente, tamén da cuestión do sector do telemarketing, que para nós é un sector que é simplificativo da precariedade laboral e da precariedade laboral feminizada. O 80% de traballo feminino, de mulleres que teñen traballo precario, de traballo a tempo parcial que se fai pasar por tempo completo e que, polo tanto, non lles permite chegar ben a fin de mes nin ter expectativas de seguir traballando no mes seguinte polas condicións precarias nas que desenvolven a súa profesión. Se queren formar algunha pregunta, pois estaré encantado de contestar. Ben, esta folga non é a única folga que se convocou no sector. De feito, os PACs en pé de guerra levan en folga desde o mes de xaneiro. Vimos folgas sucesivamente nos últimos anos en toda, non solamente na atención primaria, sino en todo o sector sanitario. O ano pasado hubo unha grande manifestación no mes de febreiro ante a reforma da Lei de Saúde de Galicia. Este ano volveu a haber outra tamén polas condicións na que desenvolven os traballos profesionais. E mire, haberá motivos para a folga mentres non teñamos dereito todos os cidadáns e todas as cidadás a unha atención primaria con 10 minutos por paciente e mentres as salas de urxencias estean colapsadas e mentres as listas de espera para probas diagnósticas señan insoportables que dan lugar a meses de retraso na obtención dun diagnóstico sobre as enfermidades. Mentres todo isto pase, existen motivos para a folga. E se ao señor conselleiro ou xerente do Sergas lle preocupa que haxa eleccións, tal vez lle gustaría vivir nun país onde non haxa eleccións. Pero entón, nese caso, terán que buscar nos seus socios de goberno en Andalucía, que creo que están moi contentos cos réximes non democráticos. Moi ben, pois moitas gracias pola súa atención.